Benvida, señora Rodríguez. En primeiro lugar, agradecerlle a súa presenza aquí para dar contas deste plan de formación e informarnos sobre os criterios na elaboración deste plan, que queren conseguir, todas as cuestións que plantexou, que quedaron bastante claras. A verdade é que hai unha ampla oferta formativa, eso é indudable, os números están aí. Tamén quedou claro que os seus obxectivos principais son a eficacia e eficiencia, que é varios dos principios reitores tanto da LOFAGE como na propia Constitución no referente á Administración. Entón, evidentemente, todos os empregados e empregadas públicas xunto co que son as direccións políticas da Administración ten que cumplir isto porque é en parte a garantía de que se preste o servizo cidadán que ten que impulsar a Administración pública. Dito isto, votamos dentro do noso grupo, na súa exposición para comezar, que precisamente dentro dos principios que vostedes aquí explicaron para inspirar este plan, votamos en falta outros principios como son a democratización, a horizontalidade e a humanización das administracións públicas, que son tanto unha reclama do persoal da administración como da propia sociedade e que ademais en moitas administracións xa se están implementando dende fai anos. E hai procesos internos que parten dende as propias bases das administracións, non dende as direccións, reclamando este tipo de transversalidade nuns principios para unha mellora do funcionamento das administracións, tanto de cara aos usuarios como o que é no clima de benestar e de prestación de servicios dos propios empregados públicos. Votámolo en falta porque non se nomeou en ningunha ocasión. Despois, aínda que despois incidiremos nestes mesmos principios, porque están interrelacionados despois ca parte máis práctica do que é o plan de formación, nos estivemos consultando o listado de cursos. En xeral, é unha programación bastante típica, non vemos nada innovador. Hai cuestións que están ben, a prevención de riscos laborais é algo fundamental, aínda que nos gustaría tamén un avance, unha profundización nestes eidos, aínda que realmente son os centros de traballo, os distintos colectivos os que saben a formación que precisan no eido da prevención de riscos laborais, porque non é o mismo exercer o teu posto de traballo nun centro sanitario ou hospitalario, nun centro de ensino, nun centro de investigación que estás en contacto con produtos químicos ou nunha administración con distintas características no que é o seu edificio, como traballan, os temas de cando hai máis persoal que fai labores de despacho, é bastante distinto, non se pode simplemente poñer algo básico cando hai tantas cuestións concretas e que realmente cando se plantexan dentro dos centros de traballo son máis eficaces, pero e ademais máis adaptados ás necesidades en algo tan fundamental. Despois tamén vemos que hai dous cursos referentes á prevención e xestión de conflitos e a diagnóstico do clima organizacional e a optimización do recurso humano, que pode parecer que vai nesa liña transversal da horizontalidade e da humanización das administracións, pero eu creo que se queda bastante no criterio tecnocrático, que é o que invadiu bastante a súa exposición, polo menos. Nós votamos en falta cursos fundamentais que xa se imparten de feito en outras administracións, que eu tuve a sorte como empregada pública de asistir, como poden ser, estou falando do ano 2008, 2009, que son fundamentais para o bo funcionamento tanto do traballo dos empregados públicos como tamén despois nos resultados de cara á cidadanía e os obxectivos que queremos conseguir no servizo á cidadanía, que cursos de traballo en equipo para o persoal, psicoloxía das administracións públicas, cursos relacionados ca motivación dos empregados no seu desempeño, porque despois de estar moitos anos nos mesmos postos de traballo é doado caer en desmotivacións e máis, aínda que non creo que sea o tema, pero estou totalmente de acordo co deputado socialista cando o empregado público e empregada pública está absolutamente desmotivado polo roubo e o furto dos seus dereitos que o goberno, pese á recuperación económica, se nega a devolverlles, e ademais que é unha lei de Montoro, un último apartado que se debería cumprir, de Montoro ou da parte do goberno, do decreto do goberno relacionado cas medidas extraordinarias ca administración pública. Entón é moi difícil motivar aos empregados con este clima
además que a permanencia a mellor en moitos casos nos mesmos postos de traballo, e non vemos ningún curso relacionado con isto. Moi importante tamén cursos formativos no referente aos liderados, sobre todo os liderados femeninos. A mí me parece moi positivo que vostede sexa unha alta directiva desta escola, e seguramente vostede coñece as dificultades de romper o teito de cristal para as mulleres, e que seguramente cursos para fomentar as habilidades de liderado e tamén para poder loitar cas dinámicas que hai dentro das administracións para que as mulleres podan exercer os liderados é fundamental, e que a formación das administracións é un impulso e unha base clave para que as mulleres que somos maioritarias na administración poidan acceder aos postos directivos, porque agora os números son absolutamente deficitarios, entón a formación é básica. E, polo tanto, tamén a formación en violencia machista e tamén a formación en moving e acoso, que é unha das grandes invisibilizacións dentro das administracións, e que tamén algunhas administracións de xeito, moi valente xa intentaron e fixeron algunha formación neste eido, con moitas resistencias por parte dos propios cargos dentro das administracións, pero unha necesidade que non se pode obviar. Tamén é moi fundamental ter formación baseada en criterios sociais, non solamente en criterios tecnocráticos, sobre todo de cara á cidadanía, e, por suposto, botamos moi en falta algún tipo de formación na Lei de Transparencia e Bo Goberno, e a formación, tamén, como xa se dixo, en anticorrupción, sobre todo para esas entidades locais, tendo en conta que en Galicia temos un grave problema ca corrupción, sobre todo no referente aos concellos, e máis cando despois coñecemos novas como que a Xunta ocultaba contratos por 800 millóns nun ano tras faceros públicos só unha semana, e que non estaban publicados na web de transparencia, que os funcionarios tampouco teñen ferramentas para realmente dar transparencia no que é na información da administración, e a Xunta despois alegaba razóns técnicas para borrar os contratos menores despois dunha semana de difundilos. Ahora ben, outras administracións como algúns concellos sí que os manteñen publicados, entón, ao mellor tamén habería que darlle independencia e formación aos empregados públicos para que poidan cumplir a lei deste goberno. E, ademais, sabemos que é algo que a cidadanía reclama, e que, evidentemente, temos un problema moi grave en Galicia ca falta de transparencia e os presuntos e reais casos de corrupción que asolagaron as nosas administracións. E, por suposto, seguir insistindo, xa que non é publicar por publicar, sino que hai que ser máis pragmáticas, que hai que transversalizar en toda a actividade, tamén a formación, a horizontalidade e a cooperación entre traballadores e traballadoras, e tamén incluindo os directivos. É certo que tamén hai que distinguir, ao mellor iso xa o teñen previsto, como distinguen vostedes este tipo de actividades formativas ca xente que ten xa unha idade máis avanzada e que non ten, ao mellor, as mesmas coñecementos, sobre todo nas novas tecnoloxías, e a xente máis moza. E tamén que coñecemento teñen vostedes sobre as motivacións dos empregados e empregadas públicas para acceder aos cursos de formación. Se é un xeito de incrementar o seu currículum para acceder a prazas superiores, para concursar, para presentarse a outras prazas, se entón o fan por esa formalidade para poder simplemente ter un listado de cursos. Isto é habitual, non yo pregunto por preguntar. Despois hai outros que saen despois das formacións moi motivados e motivadas porque realmente lle sirve de forma práctica no seu posto de traballo, si aprenderon, si participaron por iso nas necesidades da formación. Non escoitamos en ningún caso que os traballadores ou a propios usuarios participasen dentro de toda a xente que vostede mencionou que participou na elaboración deste plan. En ningún caso escoitamos, polo menos, que os traballadores participaran ou trasladaran as necesidades ou as cousas que lle gustarían aprender do plan de formación para este ano. Entón, creemos que iso é moi importante, porque habitualmente, non sei se é o caso que nos atañe hoxe con respecto á formación de 2017, que se preguntaron os outros grupos, se a avaliación foi o mero cuestionario que se pasa despois dos cursos para que a xente diga se lle gustou de 1 a 10, ou moi pouco, nada, moito, bastante, e se teñen algo que aportar, que xeralmente é o que se suele pasar aos empregados públicos e empregadas públicas despois de que remata a formación. E se lles preguntou de que queren aprender e que lles axudaría para estar máis motivadas.
Dende logo, nos cursos online, pois tamén nós temos as nosas dúbidas, nos gustaría saber a taxa de finalización dos cursos online e como avalían neste caso a súa efectividade. Nos relacionados ca informática eu creo que son cursos que van moi ben, eu teños feito. En outras materias a verdade é que eu xeralmente os meus compañeros e compañeiras e tamén funcionarios e funcionarias da Xunta lle resultaban bastante densos e nos custaba finalizalos. Bueno, pero eso non quita que, dende logo, son ferramentas que hai que utilizar, mellorar e potenciar para que, dende logo, as novas tecnoloxías deste tipo de formacións son básicas, pero deben de cumplir os obxectivos para os cales se fai esta inversión. Entón, nos gustaría, por iso, incidir nestas cuestións e nesta transversalidade que ten que ter a horizontalidade, a democratización, a humanización e a transparencia, porque son as grandes demandas sociais e os empregados públicos, e que hai cousas como a recuperación de dereitos que non están na súa man, pero igual, ao mellor a través da formación, podemos conseguir que os empregados e empregadas públicas non se sintan tan estafados e tan desmotivadas á hora de prestar o seu servizo e que se poda cumprir a eficacia e eficiencia, pero tamén a calidade, a democratización, a horizontalidade e que se cumpra a través dunha motivación e unha formación axeitada. Moitas grazas.